Boas mañás a todos, aos que están na tribuna, pero tamén aos que non están na tribuna, porque eu quero recordar que os convidados deste grupo non puderon acceder a esa tribuna por imposición da presidencia da mesa, e, por tanto, nos gustaría recordarlo. E recordarlle que, logo do éxito da intervención de cadera do Majestade, pois sería algo que faga o exemplo que daba onte e vaya a operarse da cintura a hora de negociar cos grupos da oposición. Eu quería falar aquí, a segunda vez en 15 días, a Alternativa Galega de Esquerdas vai apoiar unha proposta do señor Balseiro. Porque neste caso, a proposta do señor Balseiro é oportunista, extemporánea e é rematar algo que xa está feito non polo Partido Popular, sino polo sector afectado, polo colectivo ao que lle afecta esta medida e, polo tanto, por aqueles que depende a súa vida da pesca, que xa teñen este tema moi traballado e casi acordado na Unión Europea. Neste caso, o señor Balseiro se comporta como aquel delantero tuerce botas que, para mellorar os seus resultados ao final de campaña, é capaz de empuxar o balón cando xa está na liña de gol e xa sabemos todos que vai a ser un gol, pero hai que mellorar a estadística e, polo tanto, hai que empuxarse o balón aínda que todos sabemos que iba a acabar en gol. Esa é a actitude do portavoz de pesca nesta situación. E isto é así porque o di o Consello Internacional para a Conservación do Mar de que está recuperado o stock da pescada nese caladoiro e que, polo tanto, é posible mellorar a situación e as capacidades de pesca da nosa flota. Pero non é que o diga solo o Consello Internacional para a Conservación do Mar. Xa o decía o señor Feijóo en campaña electoral. Recordades que o señor Feijóo en campaña electoral decía que había tanta pescada que estaba atacando os bañistas nas praias, aquel famoso caso da pescada asesina. Por lo tanto, se algo foi capaz de atesorar o señor Feijóo, é evidente que a situación da pescada é outra da que nos quería plantear o Partido Popular e a Unión Europea. Pero tamén fago unha pregunta. Os que hoxe plantean a necesidade que nos compartimos de incrementar as cuotas, cando se aprobaron estas, celebraban o acordo. E o dicían públicamente en notas de prensa que celebraban o acordo e parecía o máis satisfactorio posible. Se fai uns meses era o máis satisfactorio posible, como é que agora non é tan satisfactorio? É que nos mentían entonces, verdad? É que vostedes sabían que habían tido unha derrota en términos de negociación de cuota na Unión Europea e que, polo tanto, a día de hoxe é necesario incrementar esas cuotas para a nosa flota. E nós que compartimos a proposta, queremos facer unha encárega. Que é verdade que non ten que ver cos caladeiros dos que se fala hoxe, pero ten que ver coa especie e ten que ver coa situación da nosa flota artesanal. Dende que empezou a gobernar o Partido Popular de novo no noso país, 4.000 persoas perderon o seu emprego na flota artesanal. Unha flota que é a que é capaz de xerar máis emprego, máis calidade de vida e a que máis asenta os ingresos no conxunto do noso país. E, por tanto, nos creemos que tamén, ademais de reivindicar a necesidade de incrementar a cuota de pescada do norte para a nosa flota, é necesario redistribuir esa cuota no futuro dos caladoiros, como, por exemplo, os caladoiros que teñen que ver coa península. É necesario que se atenda a necesidade de mellorar o porcentaxe de cuota que se lle dá á flota tradicional. Porque insistimos que é esta que xera emprego, é esta que asenta a poboación nas nosas costas e esta a que daría un mellor futuro ao conxunto do noso país. Por tanto, nos aceptamos a proposta do Partido Popular, pero esperamos que sea capaz de entender que é necesario apoiar ao sector artesanal do noso país e tamén a aqueles sectores da pesca que utilizan os métodos máis sostibles para o futuro das especies e para o futuro, polo tanto, da pesca no conxunto dos nosos mares. E, nese sentido, apoiamos a proposta, pero esperamos dunha vez que o Partido Popular entenda a necesidade de cambiar esa dinámica e de que non só se beneficien os grandes buques, as grandes multinacionais da pesca, sino que os nosos pescadores artesanais sexan atendidos con mellores porcentaxes a hora de repartir as contas de esta e de outras especies. Por eso, esperamos que entendan e apoyen a emenda que lle fai chegar a Alternativa Galega de Esquerdas. Pero, unha vez máis, temos que insistir en que o Partido Popular presenta aquí algunha proposta sobre algo que xa está decidido, algo que todos saben que está amarrado e que, ademais, vampiriza o traballo de outras organizacións. É tremendamente lamentable que, cando o Partido Popular ten que pular por algo, non o faga, e cando somos sectores afectados, cando somos propios mariñeiros, propios pescadores, cando outras comunidades como o País Vasco xa teñen amarrado este tipo de situación na Unión Europea, aparece o Partido Popular como salvador da patria, co único objetivo de chupar cámara e justificar a intervención do señor Balseiro nesta cámara. Máis nada, moitas gracias.